Ben, pois, moi bo día, grazas a todas e todos pola vosa asistencia a estas 35ª Xornadas de Lingua e Literatura que, como sabedes, organizamos desde a CIGA Ensino e a SPG. Estas 35 xornadas botan a andar nun dos anos máis conflictivos para o ensino público que acordamos, nun contexto, xa, como ben sabedes, de malas condicións laborais vinculadas a horarios abusivos, a ratios elevadas, a aumento da burocracia, a subidas salariais por debaixo do IPC, e por se eso fose pouco, co que nos atopamos é, aínda de por parte, con intencións de controlar a nosa liberdade de cátedra a través dese eufemismo que coñeceredes de neutralidade ideolóxica, co cal se pretende agochar que transmitamos ao noso alumnado determinados contidos relacionados coa realidade actual, por exemplo, cos conflitos internacionais, coa situación do medio ambiente en Galiza, o caso de Altri, o caso dos lumes, coa situación de emerxencia lingüística que vivimos, coa diversidade, entre outros temas. Entón, por iso, quixemos centrar o que é o debate do día de hoxe das xornadas nesta temática, xa que nos parece fundamental fomentar o coñecemento e a actitude crítica do noso alumnado, porque pensamos que é un dos cometidos do ensino, nomeadamente grazas á literatura tamén desde a nosa materia. Ben, como a cada ano, contamos con un autor ou autora de recoñecido prestixio que fai unha panorámica da súa obra. Nesta ocasión contaremos coa presenza de Berta Dávila. E tamén, como en cada edición, temos en conta distintas propostas pedagóxicas innovadoras, neste caso de inteligencia artificial para a materia de lingua e literatura, que nos exporán Daniel Fernández e Noelia García, ambos docentes. Ano si, ano non, que é o que imos podendo, tendo en conta os recursos que posuímos, ofertamos na nosa proposta formativa da CIGA Ensino e da SPG unhas xornadas de normalización lingüística. Este ano, o ano 2026, non lle tocou. Entón, cando é así, o que procuramos é, dentro das xornadas de lingua e literatura, gardarlle tamén un espazo á normalización lingüística. Neste caso, vai no ocupar Sofía Rama, que nos vai expoñer, explicar un pouco o contido da guía, como poñer ao día os plans lingüísticos de centro que podedes atopar nas vosas carpetas. Non sei se as abristes, pero aí iso podes atopar o que é o material dunha campaña da que forma parte esta guía, unha campaña que botamos a andar desde a CIGA Ensino este ano e que leva por título Eu ensino en galego, porque dada a situación que temos, consideramos que debíamos facer como unha chamada de atención ao profesorado, de aí a existencia desa infografía que tedes dobrada tamén nas vosas carpetas e que pon o foco en situacións inéditas a toda agora, como é que por primeira vez na súa historia a lingua galega non sexa a máis falada, por exemplo, ou que sexa o ensino un ámbito desgaleguizador. Entón, iso quixemos tratar de reverter esa situación na medida en que podemos. Sabemos que o profesorado non é o responsable, pero que sí pode facer moito neste campo. Entón, nese sentido, queremos animarvos a que vos sensibilicedes, a que utilicedes ese material e desexamos que vos sexa de utilidade. Non esquecemos tampouco as persoas que neste momento preparan as probas de acceso. Por iso, sabedes que hai as propostas de comentario de texto lingüístico, filolóxico e literario que nos exporá Xoán López Viñas e agardamos que sexan de axuda nese proceso que sabemos difícil. E, como non, guardamos neste programa un espazo considerable para a persoa que este ano se dedica ao Día das Letras Galegas, a Begoña Camaño. Begoña, dela queremos decir que ten unha faceta que se cadra non é das máis coñecidas desta autora, que é a de que foi sindicalista. Foi presidenta do Comité de Empresa da CRTVG pola CIGA no seu día. Entón, iso é unha faceta a que queremos tamén darlle luz, porque ten que ver coa súa implicación e coa súa loita, neste caso no ámbito de traballo no que estaba. Queríamos comezar estas xornadas centrándonos nun aspecto, digamos, máis académico da autora, de Begoña Camaño. Nos vosos programas, de feito, tedes o nome da profesora Carme Fernández Pérez San Julián, pero, por un problema de saúde non puido acompañarnos.
no seu sitio pois vai nos acompañar Eva Mejuto, a quen lle agradecemos encarecidamente pois que nos botase unha man nesta situación de apreto que vivimos tamén desde a organización das xornadas, porque isto foi onte pola tarde prácticamente, vale? Entón a enfermidade lle permitiu vir, pois Eva así como unha verdadeira valente, pois aquí está con nós, vale? Entendemos que o que nos vai propoñer seguramente será tamén do noso interese, ten que ver con propostas de lecturas variadas a partir dos textos de Begoña Caamaño. E logo pois pasaremos tamén á presentación dunha chega didáctica en forma de situación de aprendizaxe que nos presentarán Pilar López e Salomé Casal, que me acompañan tamén á miña esquerda. Para presentar as xornadas pois faremos unha visita guiada finalmente, para presentar, non para rematar, quería decir, a visita guiada por Santiago pola Compostela de Begoña Caamaño da man de Encarna Otero. Entón, acompáñanos tamén na mesa, á miña dereita, Laura Arroxo, que é a nosa nova secretaria nacional da CIGA Ensino, e que nos acompaña precisamente porque estas xornadas, como vedes, están na súa edición número 35 e é, digamos, algo ao que desde o sindicato e tamén desde SPG se lle prestou sempre moita atención e se quere manter no tempo. Acompáñanos tamén, pero non na mesa, pois por razón de espazo, a presidenta da SPG, Ana Pérez Rico, que, bueno, inda que non vos dirixa unhas palabras, pois que saibades que aquí está tamén. Entón, imoslle dar a palabra agora a Laura Arroxo. Hola, bo día a todas e a todos. Creo que falo tamén en nome de Ana, ainda que non este aquí. Creo que imos compartir verbas. Moitas de vos este curso vímonos moitas veces, non porque compartamos centro, nin seguramente outros aspectos, pero sí que nos vímonos moito nas rúas este curso, porque é o que nos toca despois das políticas que están levando a cabo en educación e que están perxudicando non só as condicións laborais do profesorado, senón tamén a de todo o ensino público. Creo que temos claro que Begoña Caamaño, como unha gran defensora dos servizos públicos, como así o foi ela onde traballaba, que era na Radio Televisión Galega, estaría moi orgullosa de ver que o profesorado tamén está implicado nunha defensa dun servicio público tan esencial como é o ensino. Eu pouco máis teño que decir do que vos dixo Ana. Creo que as xornadas están completísimas e son moi interesantes por todas as temáticas que se están traballando, e o único que repetir un pouco o que dixo Ana, animarvos a todas as docentes, a todos os docentes nesta defensa da lingua que é tan necesaria, vendo a situación que ten a nosa lingua. Todas as que estades aquí, que sei que hai varias que vos ides a presentar agora as oposicións e que ides ser futuras mestras, futuras profesoras, profesores do ensino, da necesidade de loitar por a nosa lingua, da necesidade de que os centros de ensino non sexan uns centros desgalizadores, senón que todo o contrario, que sexan centros que permitan ao alumnado amar a nosa lingua e, polo tanto, amar a nosa cultura. E pouco máis teño que decirvos, que moitísimas grazas por estar aquí e que agardo que as xornadas sexan do voso interese. Pois imos entón dar paso á intervención de Eva Mejuto. Eva doutorouse en xornalismo pola USC cun traballo sobre o realismo social no álbum ilustrado, álbum testemunho a chegar á realidade ás crianzas. Traballou na editora Calandraca, en Oco Editora, coordinou o Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra, tamén participou no proxecto Capicúa Xestión Cultural. É especialista en literatura infantil e xuvenil e realizou cursos de formación sobre libro álbum. Tamén exerceu a docencia no mestrado Libro Ilustrado e Animación Audiovisual da Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Participou en obras colectivas como Minilibros Imperdibles e traduciu diversas obras como, por exemplo, Petra de Helga Banch. No 2017 publicou 22 segundos, novela centrada na realidade dun adolescente transexual. Próxima a esta temática é Memoria Diversa, editada pola Deputación da Coruña. Trátase dunha proposta para dar visibilidade ás persoas que loitaron pola dignidade do orgullo LGTBI, e tamén ás vítimas de represión e o rexeitamento por cuestións de orientación ou de identidade de xénero. No 2019 publicou en Xerais Memorias do Silencio, ambientada na Galiza durante a Segunda Guerra Mundial. É autora de diversas adaptacións de contos tradicionais e álbuns ilustrados traducidos a máis de 10
10 idiomas. Entre elas podemos mencionar A casa da mosca chosca, Rato de campo, rato de cidade, O zapateiro e o trasno, Corre, corre cabaciña, Maruxa, 10 gatiñas viaxeiras, O día que choveron gatos, entre outros. Recibiu múltiples premios como o Follas Novas do libro galego en distintas edicións e modalidades, por A lavandeira de San Simón, por O ladrón da biblioteca de Meirás, por Neco ou por Memoria diversa. Tamén recibiu o premio Agustín Fernández Paz pola novela Onde caben 4 e recibiu asimismo o premio dos clubs de lecturas do Plan Lía das bibliotecas escolares e o 14º premio Barriga Verde de textos para teatro de Monicreques na modalidade de rapaces por Os contos de Lobicán. Ademais, Eva participa habitualmente en encontros en colexios e institutos, polo que tamén aproveitamos para recomendarvos que a convidedes dada o interesante que é a súa obra, tal como acabamos de mencionar. Tamén organiza neste momento unha xornada de memoria histórica para docentes, da que xa logo ela vos falará. Ben, por outro lado, Eva é tamén autora de álbum ilustrado no Sei cantar e sei bailar, ilustrado por Lucía Cobo, e por Os fíos de Begoña, pequena biografía de Begoña Caamaño, ilustrado por Nuria Díaz. Precisamente por esta obra é que contactamos con ela para que nos acompañara hoxe, e será a partir desta obra como nos fará unha proposta de outras lecturas, o xeito dunha especie de constelación lectora a partir da obra de Begoña Caamaño. E xa sin máis, imoslle dar paso a Eva Instituto. Bueno, pois, moitas... Agora, escoitase, sí? A ver. Agora sí. Ah, perfecto. Bueno, pois bo día, como comentou a compañeira, pois foi así unha proposta de última hora ante pola tarde e, bueno, eu traballo organizando eventos e non me quero imaginar o marronazo de ter que da situación esa do previo de que falle a persoa que inaugura. Entón, por supostísimo por contar con vos, que, bueno, dicías de convidarme, Carlos xa me convidou varias veces e aquí tamén vexo profesorado amigo co que estiven nos institutos aí ben pouquiño. Entón, bueno, pois nada, agradecer. Eu son un satélite que aparece nos vosos institutos unha hora, un día, e, bueno, pois a xente que estamos nesa parte entendemos, bueno, nos institutos e nos coles, entendemos o do labor que facedes, titánico, brutal e absolutamente admirable en prol da lingua, por unha parte, pero sobre todo do libro e a lectura. Eu traballei no sector do libro en distintas facetas, distintas partes diante, na parte de diante, nas bambolinas, e sin o voso traballo de mediación lectora, dese entusiasmo que transmitides, ese contagio non da amor á lectura, sin voso non sería posible. Eu quería falar así de varias cousiñas. Por unha parte, das constelacións lectoras, pero eu estudiei xornalismo e sí que me gustaría destacar tamén a parte da Begoña xornalista, que creo que vos pode axudar a traballar na aula. Agardo non pisar o traballo das compañeiras que veñen despois, espero que non, bueno, porque de propostas e bueno, falaré un pouco desde a miña visión personal. Convidaronme por la escrita deste libro dos fíos de Begoña, que é unha encarga que me fixeron desde Xerais. É bastante complicado, bueno, non sei se é complicada a palabra, facer un libro que alguén che encarga, que non parte da túa vontade. Eu, como xornalista, digamos que ese traballo de escrita, bueno, entendeme a palabra, asalariada, non? Pois é algo que facemos dunha maneira máis cotiá. Para min foi todo un reto e, bueno, eu estudiei xornalismo porque non sabía que estudar e a verdade é que estudiei a carreira 4 anos. Do pouco que lembro, foi unha profesión que exercín moi pouco e que sempre reneguei dela. Ademais, logo de estudiar xornalismo enseguida empecé a traballar no sector editorial con Calandraca e, bueno, entendín que non fora quizáis a carreira que tiña que ter feito. Curiosamente, ao revés de Begoña Caamaño, que ela estudiou o maxisterio, entrou no xornalismo e apaixonouse xa para a vida. Pero das cousas que si lembro con paixón e con
bueno, con un fío de esperanza dentro da carreira, dentro da profesión, foi o traballo de Begoña, que despois iremos vendo. Estaba estudando cando se presentou as Mugacom, as Mulleres Galegas da Comunicación, na miña facultade, e bueno, digamos que a partir dese momento de escoitar a Begoña, bueno, de escoitar a Normanía, a María Xosé Porteiro, foron un torreiro do que a profesión debería ser. Cando lle deron o premio Begoña Camaño, pois o feito de aceptar este reto foi de alguna maneira, para min, a nivel persoal, reconciliarme cunha profesión que sempre, a verdade, sempre critiquei bastante, desde dentro e desde fora. Entón, creo que agora mesmo o feito de que Begoña Camaño sexa a muller homenaxeada nas letras galegas, creo que pode poñer en valor tamén unha profesión moi complicada, moi difícil e que non está pasando polos mellores momentos. O tema dos fíos, non sai aquí o que eu estou vendo na pantalla. O tema dos fíos, do fío de Begoña, parte e vou recomendar algunhas lecturas que se cadra moitas xa coñecedes, se cadra mellor que a min, pero que de alguna maneira estiveron presentes no momento no que eu abordei a facer unha biografía ilustrada para un público indefinido, porque un álbum ilustrado ten un público sempre... Sí, é que teño o que teño aquí non o vexo aí, sí. Peches aquí, Sí, xa lle vin. Ai, sí, perdón. Pois, bueno, os elementos que a mí me levaron e as lecturas que a mí me levaron a facer esta biografía ilustrada. Non sei se coñecedes un libro que se chama, bueno, non sei francés, Moi Jatin, non está en galego, estivo publicado en español, pero é un libro que bueno, pois que non dou atopado, está esgotado onde hai moitísimo tempo, teño unha edición en francés e que cando poido levo aos coles e hai en bibliotecas podelo coller e traducilo ao galego ben faciliño. Entón en español publicouse como Libro de la Vida e fala do mito oriental de que todas as persoas nacemos cun fío vermello que nos vai acompañando ao longo da nosa vida e as cousas que acontecen e como hasta que ese fío rompe. Bueno, pois unha lectura fantástica que eu recomendo moitísimo. Podedes mirar tamén en internet, en YouTube está a historia narrada, unha lectura fermosísima no que apenas hai palabras, pero que dá moitísimo para traballar sobre ese concepto do mito, neste caso asiático, do fío da vida. Super bonito e que a verdade que recomendo moito. Esta idea do esta idea do fío que nos acompaña ao longo da nosa vida foi un pouco que me deu pé para crear un pouco este punto de partida de facer unha biografía ilustrada no que tiña que buscar unha ilustradora. Falei con Nuria Díaz e propuxenlle a idea de poder traballar a ilustración do libro tamén como un fío que non é unha idea que se me ocurriu a min, quero dicir, por eso quero tamén recoñecer o traballo del Hilo de la Vida de Moi Jatin, dun fío físico real, fotografado e metido dentro da ilustración que vai percorrendo. Entón, digamos que durante todo o libro a proposta que Nuria acolleu encantadísima, ademais Nuria ten unha nai costureira que foi quen lle fixo o traballo manual de costura. Entón, todo o libro vai con fíos que se van convertendo en elementos das distintas ilustracións que despois iremos, precisamente por xogar, porque na ilustración, no libro ilustrado está o texto literario que conta unha historia e despois está a ilustración que conta outra, o debuxo, a representación gráfica, pero despois están todos os paratextos que non son nin unha cousa nin outra, o que están no medio, pero que axudan a construir a historia, as gardas, a cuberta contra a cuberta e, bueno, outros elementos que fan lecturas paralelas que axudan a enriquecer unha lectura visual na que a rapazada coa que traballades diariamente está moito máis avezada que a nos. Bueno, aquí hai xente moi nova tamén, pero a alfabetización visual do alumnado do hoxendía, eu que teño 50 anos non o tiven cando estaba nin en primaria nin en secundaria, non? Entón, bueno, hai pequenos detalles que aparecen nas ilustracións que son retos e que de alguna maneira establecen unhas complicidades co lectorado do que a mí me gusta moito. Entón, as gardas decidimos facelas cosendo distintos elementos do libro e como
E como vos comentaba, pois está complicado isto hoxe. Aquí. É que te... Aquí? Non, pero non se ve aquí. Non salta. Non? Non se ten que ver ca versión do... E se lle das desde a direita escuro, volve lle dar arriba. Aí agora. Non. Volve para atrás, pero non a ve ela. Claro, pero non a ves ti. Bueno. Non sei por que non me vai. Bueno. Debe ser que acabo de descargar esta versión. Non se ve aquí, claro. Bueno, quería enseñar parte das ilustracións do libro nos que xoga precisamente co fío que vai entrando, co fío físico que vai entrando e saindo das páxinas. Vou pechar e a ver se pechando e entrando podemos... A ver se deu entrado mellor. Disculpade, que normalmente non traballo nin con PC nin con PowerPoint e entón se cadra foi o variar os formatos. Mira, bueno, poñer así, se non vos importa, non vos molesta, porque así a pouca maneira que teño de controlalo. Bueno, pois este fío que van entrando e saindo das páxinas representando distintos elementos, e este fío que eu tomei do libro do fío da vida como mitoloxía asiática, unha lenda xaponesa, bueno, pois evidentemente lévanos a todo o mundo mitolóxico da mitoloxía grega, de todas as mitoloxías na que existen, bueno, concomitancias e aspectos moi comuns dos que Begoña ademais era fondamente seareira e ela ademais sempre reivindicaba o mundo do mito que ven do grego, que significa conto, do mundo dos contos como unha maneira de entender o mundo, non entender o pasado, sino entender o presente e como unha maneira de intervilo, de entender todas as desigualdades tamén, como se conforma a sociedade, como se conforma a vida, e sabendo precisamente todos eses arquetipos temos a maneira de poder entender o mundo para poder mudalo. Non creo que estaba un pouco detrás de toda a filosofía de Begoña. Eu collín esta publicación que me fixo graza, que era dun cole. E, bueno, pois o fío de Ariadna como un concepto mitolóxico que bueno, pois seguro que vos... Non, agora xa está. Sí, vamos a deixar así para non enredar moito máis. E, bueno, pois dentro das lecturas, falando da mitoloxía, falando do mito de Ariadna, eses conceptos mitolóxicos, a máis, sobre todo no caso do novelo que nos axuda a sair do labirinto, pois aquí esta lectura de Marilar Alexandre, que, bueno, a min a verdade que me gustou moito, e ese fío que de alguma maneira nos axuda simbólicamente, igual que os contos, os mitos axudan a entender a realidade e a desentrañar a nosa complexidade, a nosa humanidade desde un plano simbólico, desde os contos para os máis pequenos, os contos tradicionais, que dende o era unha vez xa nos colocan nun plano simbólico no que acontecen cousas imposibles, porque en realidade son posibles, porque son o noso día a día, e no caso do público adolescente ou pré-adolescente, pois os mitos fan esa función. Bueno, Marilar Alexandre é unha das nosas autoras que máis traballou precisamente para este público, e, bueno, pois este é un libro que a mí personalmente me gustou moito, e como outras lecturas que poden servir para tratar, sí, está ben así, para tratar a mitoloxía, outras lecturas de Marilar Alexandre que parten do mito para entender o contexto actual e utilizan precisamente esas figuras en clave simbólica para poñelos en relación coas cousas que acontecen no día a día. Tamén no caso de María López Sández, a noite da deusa, para un público máis pequeno, pois Galaxia acaba de reeditar este libro de Anisia Miranda que se publicou en Cuba no 1966, e, bueno, pois con esa
coa traducción ao galego que fixo Neira Vilas, pois bueno, neste caso son verquidas ao galego os mitos e as lendas da Bella Grecia, pois bueno, para un público de primaria diría que pode resultar interesante tamén achegarnos a través dunha traducción de revisitar unhas obras tamén a autoras como Anisia Miranda e como o propio Neira Vilas. Entón, bueno, pois son lecturas que creo que son interesantes e precisamente falando dos fíos, falando dos mitos que despois, bueno, xa na Ilíada Penélope como tece e como destece agardando por Ulises como Begoña, que precisamente mudar esa función. Creo que hai cousas tamén que a mí me chamaron a atención ou que se cadra tamén están na actualidade moi presentes nos contextos actuais que ten que ver, bueno, pois o bordado, o tecido como un espazo de interacción social, como un espazo revolucionario tamén, de alguna maneira, como un espazo reivindicativo, o que probablemente nós, por contexto, pois eu aínda tiven que facer labores no cole, quero dicir, as nenas facíamos costura e os nenos marquetería, e eu sempre tiven a idea de coser como algo castrante, non? Como un espazo que estaba destinado ás mulleres dentro do fogar, porque fora non se podían facer cousas, e está moi ben tamén bueno, pois movimentos que se están a dar agora que precisamente darlle a volta, non? Como a costura, como tecer pode ser tamén un espazo de disidencia, un espazo de construción e de crítica. Entón, bueno, pois esta actividade que se fixo hai pouco na Lila, xuntanza de bordado pola memoria dunha historia compartida, que ten que ver coa Asociación Galega ou Argentina pola Memoria, que bueno, tamén é moi fermoso esa imaxe dos fíos da memoria, como se utilizou en Argentina para lembrar as persoas desaparecidas e que ten contexto tamén aquí, bueno, pois en Galicia. Este proxecto, Sangre de mi sangre, eu coñecino cando foi unha feira do libro de Guadalajara hai uns anos que se fixo Guadalajara en México e no estado de Jalisco, pois un estado no que, bueno, foi bueno, durante moitísimo tempo deronse moitísimos feminicidios dunha maneira moi continuada, moi persistente, e moitas desaparicións que teñen que ver tamén con redes de narcotráfico e bueno, pois desde a propia sociedade para denunciar estas desaparicións nas que o goberno non facía nada para reivindicar a voz esa sangue, non? Que fora derramada contra mulleres inocentes e que nunca tiveron bueno, nunca foron solucionadas, nunca foron reivindicadas, nunca foron investigadas, pois digamos que a resistencia que se fixo foi quedadas que se diría hoxendía para quecer a través de fío vermello, intervir os elementos públicos e os espazos públicos da cidade con este tecido colectivo, e algo realmente moi impactante, moi impresionante. Entón, bueno, pois creo que son experiencias inspiradoras que se fixeron ao longo do mundo, que recuperan pois desde a actualidade para reivindicar tamén a antigüidade e bueno, profesións feminizadas, ou non exactamente só profesións, sino actividades absolutamente feminizadas que estaban nun espazo privado e que agora toman os espazos públicos. E, bueno, creo que son iniciativas ben interesantes para reivindicar, para mostrar a rapazada e tamén para dar a coñecer a situación de outros lugares dentro do planeta, non? Con incluso clubs de lectura, eu estive en México con clubs de lectura de mulleres que se xuntaban para ler, moitas non sabían ler ou tiñan a capacidade lectora, bueno, moi pouco desenvolvida, entón unha lía, e o resto tecían e escoitaban, como tamén se fixo nas fábricas de tabaco, ou como se facía tamén, bueno, outra profesión que tamén tece, que tamén é moi feminizada, que moi nosa o mundo das redeiras, non? Dentro disto, supoño que non é extraño para vos o libro do Club da Calceta, que está no cumple 20 anos, de María Reimóndez, que vai estar logo por aquí. Bueno, pois tamén como mulleres que se xuntaban, non era un club de lectura, era un club de mulleres que se xuntaban, entón pois 20 anos despois da idea dun libro que foi senlleiro dentro da literatura galega, pois se cada tamén é un momento interesante para revisitalo.
En Pontevedra, bueno, veño de Pontevedra, temos tamén unha persoa, unha muller que se chama Marisa Bertolini, se queredes seguila en Instagram, fai un traballo maravilloso, que tamén fai un traballo de reivindicación política social da diversidade, da diversidade, da igualdade, contra a violencia, e a través dos bordados no que se xuntan moitas mulleres tamén a abordar. E este ano foi ilustrado o cartel do libro do Día Infantil e Xuvenil, do Salón do Libro Infantil e Xuvenil, escollémola para que ilustrase con 10.000 puntadas, porque creo que tamén é importante reivindicar esa maneira de crear a través da puntada, a través da man. Hoxe en día, eu sei que é unha ferramenta que vos usades, que usamos todas, evidentemente, a inteligencia artificial, que a rapazada usa tamén, e o feito de ter tan fácil crear, ás veces, claro, hai que diferenciar que a inteligencia artificial axuda a gañar tempo, a automatizar certos procesos, é unha cousa cando sustitúe ou pretende sustituir a creación literaria, musical, plástica. Bueno, pois é algo que eu penso que vos tamén debedes ter en conta a hora de reivindicar, non? A autoría. A inteligencia artificial non crea un cartel, unha música, unha imaxe do nada. É como, o exemplo que lle poño sempre rapaces é como se ti vas a colles varias botellas de viño, vas xuntando un poquinho dunha botella, un poquinho de Martín Codas, un poquinho de Godello, un poquinho de tal, mételo nunha botella e dis, acabo de facer un viño fantástico, non fixeches un viño, colleches cachos de outros viños. A inteligencia artificial funciona así, a inteligencia artificial xenerativa. Entón, claro, cando o alumnado crea unha ilustración, crea un debuxo a través dun prompt en 15 segundos, claro, tamén é importante que saiban que non é que eles fixesen nada, nin que a inteligencia artificial crease nada, non crea, vai collendo, roubando cachiños de cousas que crearon outras persoas. Entón, neste momento no que parece que todo crear é tan fácil, daslle así, parece que podes crear un libro, podes crear un poema, podes crear unha canción, podes crear un cadro, bueno, un audiovisual, unha peli, pois neste caso lembrar de que a creación manual aínda existe e é importante reivindicala tamén, non desbotar as ferramentas, pero si lembrar de onde ven iso. E tamén está moi ben para ateor disto outros libros como Corpo de Cristo de Bea Lema, unha banda deseñada coa que gañou o premio Castelao da Deputación da Coruña de banda deseñada, que la fixo primeiro en liña, despois, anos despois, reinterpretou, fixo unha proposta plástica distinta a través de bordado e bueno, pois un traballo que feito aquí na Coruña que deu a volta ao mundo, que gañou premios en Angulem e que, bueno, foi moi recoñecido. Entón, que curioso, non? Nestes momentos nos que todo é tan digital, tan espontáneo, e siguen funcionando este tipo de actividades que son tan, bueno, que son tan manuais e que levan tanto tempo. Entón, bueno, pois reivindicar tamén esa maneira de crear. O libro empeza pois falando explicando un pouco deste concepto do fío vermello e, claro, falo das moiras. As moiras como as tres irmáns Cloto, Láquesis e Átropos, pois como segundo a mitoloxía, que eran que entecían os fíos de cada unha das persoas cando nacían, e digamos que decidían cando ese fío se cortaba e cando a persoa morría, non? Bueno, aquí para poñer un pouco contexto co universo de Begoña Camaño, co universo universo mitolóxico, pero bueno, de alguma maneira tamén reivindicando unha cosa son as moiras, pero nós tamén temos as mouras, non? Entón aí xa facendo un pouco unha chiscada, temos as moiras, pero tamén temos a nosa propia mitoloxía. E aí un pouco, pois saberedes, hai libros fantásticos que traballan moi ben a mitoloxía, principalmente o traballo de Reigosa, de Miranda e de Cuba en distintos formatos, en distintos espazos para distintos públicos. O Dicionario dos Seres Míticos Galegos, se non me equivoco, reeditouse o ano pasado, era un clásico tamén que só estaba xa nas bibliotecas, pero que agora volve a estar nas librerías e que con distintas adaptacións tamén. Entón, bueno, reivindicar a mitoloxía, pero claro, as mitoloxías, a veces cando falamos da mitoloxía parece que existe a mitoloxía grega, non? Entón temos a mitoloxía atlántica, a mitoloxía asiática e tantas outras. E como as mitoloxías acaban inspirando obras actuais, como por exemplo, poño o exemplo deste caso, non? De Sentinelas da Lúa Carmesí, que é unha serie DVD de Andrés Castro, Zo Perozo e Sese Nande, non? Pois que as aventuras dun grupo de rapaces e que ten clara inspiración, moi fan da inspiración na mitoloxía
aquí, claro, ao respecto de reivindicar as mitoloxías, as figuras das voces míticas, pois aquí o traballo que fixo Bea Maceda, Begoña ou o pracer da amizade, unha biografía de Begoña Camaño, no que ela divide o libro en 4 partes e son as voces narrativas, son as de Circe, as de Penélope, as de Morgana e as de Xenebra. Entón, cada unha delas xúntanse para lembrar a vida de Begoña Camaño e cada unha conta unha parte. Desde a infancia, pois a parte que ten que ver co xornalismo, a parte que ten que ver ca literatura, a parte que ten que ver ca súa militancia, non? Entón, bueno, pois unha maneira tamén de traballar as figuras, creo que un traballo que fixo que está moi ben, moi recomendable, creo que unha lectura tamén ben interesante para a rapazada. Eu despois empecé a traballar, claro, como traballar Begoña Camaño para a rapazada máis pequena? Pois non van ler en primaria, bueno, probablemente, non sei, probablemente tampouco en secundaria, non van ler as obras de Begoña Camaño, non sei. Pareceme difícil, o mellor no bacharelato sí, pero achegarlles moitas outras facetas da vida da autora homenaxeada que pode xogar precisamente a facelo. Eu lembro cando falamos das letras galegas, cando estaba no cole, era unha cousa que quedaba no Pleistoceno e era unha cousa que nos quedaba afastadísimo. Eran cousas que moi pouco tiñan que ver con nós. Supoño que por as figuras que se escollen e por outro tamén o tratamento. Eu tentei, na medida do posible, que a rapazada das distintas idades se sentise identificado ca vida, co contexto e coa maneira de estar no mundo de Begoña, non? Pois a dunha nena que inventaba, que lle gostaba ir ao cine, que utilizaba as ficcións que ela vía, as pelis que ela vía, aos libros que ela lía para inventar, non? Do nada, sen ter xogos, sen ter videoxogos, que é algo que poño aquí, non había plataformas de series, non había videoxogos, había mundo antes dos videoxogos e antes das pantallas, e precisamente ese universo, os universos que ela bebía, non? Coas lecturas e coas películas, que era unha grande cinéfila, pois axudaban a que ela construíse xogos, que inventase todos os xogos do mundo, porque eran os xogos que partían da imaginación, e contra iso non hai nada, quero dicir, nunca se acaba ese xogo. O xogo de inventar é algo que nunca acaba. Entón, bueno, reivindicar tamén esa faceta dela, non? Como, bueno, isto é unha foto moi simpática de, bueno, que estaba inventando que era unha especie de cuadriga, non? Pois cun can e unha cadeira, non? Como inventaba unha cuadriga que naquela ia facendo 1000 aventuras desa parte de Vigo. Begoña, sabedes, naceu en Vigo e viviu no barrio do Calvario, despois no barrio de Coia, que condicionou moito físicamente. Vos hoxe ides ver o Santiago de Begoña Camaño, a Compostela de Begoña Camaño, moi importante tamén, e creo que tamén moi interesante para traballardes na aula, reivindicar ese Vigo dos anos 70, 80, no que, bueno, pois primeiro no barrio do Calvario, logo no barrio de Coia, un barrio obreiro que estaba empezando, como o contexto da fábrica, da reconversión, das loitas obreiras, condicionou pois a historia de Galicia, a historia de Vigo, pero tamén a historia e a historia de Begoña, non? De Begoña Camaño ahora despois, como comentabas, a Begoña sindicalista bebeu, o seu pai traballaba tamén para Citroën, ela no seu instituto, bueno, aquí vemos así, bueno, comentar que afortunadamente tedes unha chea de recursos para tanto gráficos como audiovisuais como de lecturas para poder sacar o feito de que Begoña morrese hai tan pouco e morrese nova e traballase na radio, que posibilita? Pois que hai moitos documentos sonoros dela que despois veremos. Está moi interesante. Entón, claro, no Consello da Cultura Galega aquí xa vedes hai unha chea de material para traballar. Bueno, desde as súas amigas Amanda Álvarez por unha parte e Ana Romaní pola outra, tamén moi implicadas no mundo dos medios de comunicación, no mundo do sindicalismo, pois van contando a súa historia, pero despois toda a documentación, os vídeos, os artigos, as publicacións que se poden recuperar simplemente indo a estes espazos. Entón, ben interesante tamén, e o feito de tela, moi poucas veces temos as figuras homenaxeadas nas letras galegas gravadas en vídeo, en YouTube, no que podemos ver, non? Como falaban, como eran, e iso creo que para a rapazada tamén pode axudar a conectar, non?
como dicaba, aquí está o artigo que escribiu sobre ela Amanda Álvarez e tamén o que escribiu Ana Romaní, que foron persoas moi próximas e que creo que poden axudar moito a entender o contexto. Para min moi importante destacar a figura da Begoña lectora, como logo, se Begoña escribiu foi porque leu, e o que Begoña escribiu estivo super condicionado polas lecturas que fixo de pequena principalmente, pero ao longo da súa vida dunha familia moi lectora. A súa nai comentaba que dormía moi pouco e lía moito, e aparte líalles moito. Unha das cousas que bueno, eu sei que algúns de vos traballades a lectura en voz alta para o alumnado de calquera idade. Eu creo que é algo fundamental practicar esa lectura sonora. A ela líanlle moitos libros, e outra cosa que decía que na súa casa non había ningún tipo de... Había moito libro e non había ningún tipo de restricción. Do que hai aí, ti leo o que podes. Entón, claro, ela con 9-10 anos lía los episodios nacionales, as mil e unha noites e moitas lecturas. E precisamente esas lecturas que ela fixo a unha idade temperá, ela decía que, bueno, era un pouco friki, non? Ver eso, unha rapaza de 10 anos lendo a Galdós, pero que, bueno, esas lecturas de alguna maneira foron as que condicionaron por positivo e por negativo a súa maneira de entender o mundo. Esta frase a min gustame moito. Leo porque tiven a sorte de descubrir a maxia dende pequena, porque tive unha avó que inventaba historias, porque tive unha nai que cada noite sentaba aos pés da miña cama e me lía poesías. Escribo porque leo. E iso creo que é algo fundamental, non? O imaginario que sacamos. E despois, claro, destas primeiras lecturas que la leu a destempo, bueno, a destempo, ou non, lendo esas lecturas, lendo libros a unha idade entendes unha cousa, a outra idade entendes outra, e ela, por exemplo, leu Homero dende moi pequena, aínda que probablemente non fixo esa reflexión tal cual fixo logo, si é certo que, claro, que cando lees buscas identificarte, igual que cando ves unha peli, cando escoitas unha canción, ti és parte diso, porque estás dentro emocionalmente. Claro, decía que na Odisea non tiña ningún referente, que bueno, pois que non, ningún, e tanto na Ilíada como na Odisea notaba que ela non era ninguén. Decía, o personaxe literal, decía, o personaxe de Penélope parecía moi aburrido e o resto eran fugaces demais. Entón, eu non me sentía representada. Gustábame, eu era Merlín, eu era Ulises, eu era todo, pero claro, de alguna maneira faltaba unha parte, non? A parte das mulleres, e precisamente digamos que foi aí cando prendeu a faísca do que logo sería o seu universo literario. Outra das partes tamén interesantes da súa vida que para ela son revolucionarias foi coñecer, ter docentes, e aí a importancia dun profe, dunha profesora, o que pode marcar a vida cando unha profesora chabre os ollos a universos, non, que non coñeces, non? Neste caso, ela tivo no fogar na súa nai e logo as profesoras. Fala sobre todo de Carme Panero e de María Xosé Queizán. Eu no libro poño, claro, que é algo que non se corresponde coa realidade, o Diario do Mimo e Amantia, de María Xosé Queizán. Non son libros que la leu nese momento porque non estaban escritos principalmente, pero bueno, que son libros de autoras para ela de referencia que as coñeceu e que foron profesoras que lle abriron o camiño da lectura con algunhas destas obras. Unha parte moi importante e que creo que a rapazada pode conectar perfectamente é precisamente cando ela chegou ao instituto. Protagonizou unha revolta xunto cos colegas por unha creo que era polo billete de autobús, me parece, por buscar a gratuidade, non, do billete. Entón ese foi como o seu primeiro contacto cunha revolución, por así decirlo, con intentar subverter e con intentar mudar as cousas da realidade que non lle gustaban. Pero claro, no contexto no que ela vivía en Vigo, e sobre todo despois que foi a vivir a Coia, que era un barrio en construción, daquela un barrio obreiro que decían que era super perigoso, bueno, pois ela estivo en contacto directo con todas as revoltas as que se facían no instituto, pero despois tamén todas que se facían na cidade. Aquí ve un artigo que está moi simpático. Bueno, los subversivos de Coia, non? Claro, o seu instituto era como, bueno, que estaba peor visto porque eran os que estaban sempre protestando, sempre facendo revoltas. Entón, bueno, pois esa sensación que fala ela, non? De
esta rebeldía da adolescente e este feminismo que empeza a sentir a necesidade de construir modelos e arquetipos. Cando lle xorde, cando precisamente endente que todo o imaginario que ela levaba das súas lecturas, pois que era necesario, ela tiñao, e gracias a que tiño podía darlle a volta, non? E a partir de aí, pois, como sabedes, ela estudiou magisterio, non estudiou xornalismo, non había daquela en Galicia, ela quería acabar pronto, ela era moi boa nos estudos, de feito traballaba, no verán xa facía os exercicios do curso seguinte, pero ela quería acción, non quería poñerse a traballar nunha carreira que estivese 5 anos e que despois tivese que preparar oposicións, o que fosse tal. Entón ela quería actuar xa. Digue que carreira teño en Vigo, teño próxima, claro, eran bastantes irmáns, tampouco podía estudiar fora, entón estudiou magisterio, sin vontade de ser profesora, non tiña esa pulsión, non? Buscando diñeiro para os seus gastos no verán, atopa a posibilidade de traballar en Radio Noroeste, nunhas prácticas que lle deron, entón, entrou na radio de casualidade, por probar cousas novas de Radio Noroeste, empezou a facer cursos de formación, despois xa en Radio Popular, que aínda que pode parecer que hoxe Radio Popular, que da COPE, que era un medio conservador, daquela non era da COPE, era do Bispado, pero en realidade, e o que comentan todos, é que eran os propios directivos da radio animaban a falar en galego e a facer os informativos en galego, non? Entón, e ela aí cando se emociona, cando empeza o mundo da radio. E unha das cousas que eu creo que é importante que transmitades ao alumnado é que, por exemplo, a radio, o xornalismo de pé. Ela, hai anécdotas moi simpáticas tamén, unha vez nunha folga dos bombeiros que se subiu, foi gabeando, porque os bombeiros estaban arriba na plataforma e querían coller declaracións, os bombeiros non querían baixar, entón dixo ela, subiu arriba, foi jabeando, e resulta que deulle a vertixe na metade do camiño. Claro, estaban subidas, ela e outra xornalista deulle a vertixe, e entón, claro, o ataque de pánico, os bombeiros que non querían baixar tiveron que baixar para axudalas, e foi cando lle colleron as declaracións. Pero esa necesidade de estar a pé de rúa, non? O xornalismo a pé de rúa. Hoxe en día, no que as noticias son fugaces, titulares, rápido, no que nos informamos por cousas que alguén leu, de cousas que alguén dixo, de cousas que alguén escoitou, de cousas que alguén inventou, non? Entón, claro, ese xornalismo de pé, de batalla, de guerra, de rúa, que Begoña fixo, e que, ademais, unha cousa tamén importante, non? Que, logo falaremos, Begoña traballou moito en reivindicar a muller nos medios de comunicación e denunciar a situación que estaban vivindo. Entón, decían, nos éramos a tropa, e os homes eran os que estaban nos cargos directivos. Que na tropa que significa? Que son o que che mandan á rúa, non facer tanto traballo de despacho, que agora o xornalismo debe ser un 98,7%, acabo de inventar o dato, de traballo de teletipos, de internet, de información, de despacho, non? Entón, como ir... Entón, ese traballo de xornalismo de rúa, non? Que como informarnos. O tema de mulleres galegas da comunicación, que, como vos comentei, eu estive nesa xuntanza inicial na Facultade de Xornalismo, reivindicar ese traballo con perspectiva femenina. Esta ilustración está tomada desta foto real. E, hai publicacións que se foron facendo e que reivindican tamén ese traballo. Tamén está moi ben que a rapazada saiba a diferencia, non? As desigualdades, se hoxe temos desigualdades laborais, hai fenda de xénero, como era hai 30 anos. Recomendo moitísimo, se podedes ver esta publicación das mulleres no xornalismo galego, que publicou o Colexio de Xornalismo, e tamén, unha oportunidade para revisitar publicacións senlleiras como a Festa da Palabra Silenciada, no que ten artigos de Begoña precisamente denunciando esa situación. As lecturas que están xurdindo este ano, moitas teñen que ver ca radio, evidentemente. Aquí, por exemplo, o Trasgredir das Ondras, que Paula Carballeira, a través dun podcast que moitos de vos traballades a radio, tedes radio na escola, é unha moi boa oportunidade. Non sei se coñecedes, está estupendísimo, Poñela Voz, é un podcast do Colexio de Xornalismo,
do Colexio de Xornalistas, feito por Lucía Junquera. De momento van 2 capítulos. Eu tamén Navegar, que fala un pouco dos mitos, e As ondas da Radio de Vigo, que fala dos primeiros anos de Vigo. Irán vindo capítulos. Como Lucía Junquera traballa na Radio Galega, tamén teñen acceso aos fondos documentais da Radio Galega. Hai moita voz de Begoña. Está super ben para traballardes, porque aparecen moitas das cousas que lemos de Begoña na súa voz, e está moi ben, un traballo maravilloso, con moitas entrevistas, e eu teño ganas de seguir escoitándose. Aquí, perdonadme a autorreferencia, pero moi importante que traballar as fake news, as noticias falsas. Eu traballei neste libro, O día que choveron gatos, entre outras cousas, e me parece super importante a necesidade de transmitir como hai que informarse, porque utilizamos ChatGPT, utilizamos Google, utilizamos Instagram, utilizamos TikTok, pero hai unha cosa que é importante reflexionar, e é a necesidade de que nos estamos consumindo información, pero sin ningún criterio crítico, non? Entón, tamén o tema de reivindicar as fontes. O tema do feminismo, de como Begoña participou en todas as causas feministas, todas as manifestacións. Pois aquí, coa Marcha Mundial das Mulleres, e, tamén como participou en distintos momentos históricos do país, as loitas colectivas como polo Nunca Máis, que tamén para o rapazada xa é historia que tamén teñen que sabela. E despois tamén unha parte super interesante que se acaba de facer un traballo que é o antimilitarismo, non? Como Begoña, sin ela ter que ir a mili, como se implicou tamén precisamente nos momentos antimilitaristas dos anos 80 e 90, que se cadra agora parecen que queda moi lonxe, pero, no meu tempo, pois, os rapaces tiñan que ir a mili. Entón, iso así. E que moito cuidado cas cousas que desexan ou que din, non? Que estamos escoitando que algunha rapazada minoritaria di que na ditadura ou tal non se estaba tan mal, pois, o mellor que saiban o que suporía para eles e, sobre todo, para elas. O tema de enfrontar as viaxes, como ela viaxaba e decía que ela, buscaba transformarse con cada viaxe. E o tema, pois, tamén da reivindicación de idioma, como marchou a Euskadi simplemente para aprendelo éuscaro, como reivindicou o galego, as viaxes no mundo que facía, e despois, sobre todo, as amizades e o tema da música. Eu traballo moito no libro o tema da música, porque, aínda que ela cantaba moi mal, din que cantaba moi mal, pero que lle gustaba moitísimo a música, e como, de feito, hai unha parte, unha lista de reproducción coas cancións que lle gustaban a Begoña, non? Que formaron parte da súa vida. Ela, como no xornalismo cultural, que despois de traballar en Vigo foi a Santiago, ela traballou na Radio Galega, primeiro en informativos, logo largaron a de informativos precisamente polo seu labor reivindicativo sindical para o xornalismo cultural, e precisamente desde o xornalismo cultural ela tamén fixo moita militancia, non? Tamén fixo moita política desde a cultura e todas as amizades, toda a cultura que ela reivindicou, non? Supoño que traballades xa, que coñecedes en primaria o disco de Uxía de Rosalía Pequeniña, e, como tamén a Begoña desde a propia escribiu un texto no que reivindicaba tamén a Rosalía Doxe como unha nena guerreira que lle gustaría o rock con gaita e que sería punky. Uxía agora está creando, ten un espectáculo que Cancións Begoñísimas, que é un disco no que canta cancións de Begoña para Begoña e as que lle gustaban a Begoña. E, unha amizade moi íntima que tiña tamén coa xente de Fuxan os Ventos, e que tamén forma parte da banda sonora da súa vida, e tamén unha oportunidade para visitar Fuxan os Ventos. O mundo dos seus libros, como comentamos, probablemente sexa difícil que os lean nalgúns cursos, pero o imaginario que ten de darlle a volta esa realidade, non? A esas figuras femininas que eran absolutamente pasivas, que ela decidiu darlle a volta ao conto e convertelas en protagonistas, cambiar o que ve. Si algo Begoña fixo foi cambiar a súa mirada, pero cara a quen mira, si iso é a diferencia, non? A nivel, por exemplo, tanto da literatura como do xornalismo, quen mira e a quen mira e como mira. Entón, esa ollada transformadora foi aquela nos deixou, tanto na mitoloxía clásica como nas mitoloxías artúricas.
ela gran admiradora de Cunqueiro, pois tamén quixo darlle a volta ao mundo do que Cunqueiro tamén reflectía. Aquí na parte do mundo hai unha canción que como un fío condutor, vedes, que é o Alalá das Mariñas, que ela dixo que quería morrer, que cando ela morrese, porque ela tivo un cancro que lle detectaron, un cancro de páncreas ou pancreator, que xusto no momento no que ela se decidiu a escribir, empezou o primeiro libro, no segundo tivo moitísimo, empezou a ter moitos premios, e no momento no que ela estaba efervescente, con moitas ideas de crear, seguir creando a nivel mitolóxico, tiña unha terceira obra que era revisitar as 1001 noites, e despois ela quería seguir traballando o tema da memoria, a través contando a historia da súa bisaboa. Todo iso quedou sen contar, non? E aquí no libro, aquí vedes este fío, o fío que rompe, non? Este fío que foi durante todas as ilustracións, e coa música do Alalá das Mariñas, pero tamén reivindicar e celebrar a amizade, todos o grupo de amizades que construíron o universo, o día a día de Begoña, e tamén unha oportunidade de reivindicalas e de lelas, como pode ser a lectura de Ana Romaní, por exemplo, non? De Ana Romaní ou tamén de María Xosé Porteiro. Están saíndo e saíron libros para distintas idades, contando a vida de Begoña. Hoxe tede a oportunidade de estar con Carnotero. A min gustame moitísimo, acaba de ser este libro de Andrea Nunes con ilustracións de Agustina Xoán, Cuarto de Inverno. E, bueno, pois son lecturas que podedes ir debullando co voso alumnado. Tamén en teatro, neste caso a Primavera das Letras galegas, Begoña, Teatro para a Infancia, que fixo Ana Alfalla, que foi compañeira de estudos cando Begoña era adolescente. Entón, bueno, neste caso, pechar un pouco como empecé, a necesidade de reivindicar a Begoña sindicalista, a Begoña que denunciaba a injusticia dentro dos medios de comunicación. Begoña está absolutamente actual, porque as loitas polas que ela, as situacións que ela denunciaba siguen estando xendía. Seguimos cos venres negros da Radio Televisión de Galicia, seguimos a manipulación informativa que ela denunciaba sigue existindo, ela tamén denunciaba xenocidio en Palestina, sigue existindo, o tema das guerras, absolutamente. Quero dicir, as loitas polas que ela batallaba siguen sendo as loitas perfectamente actuais, e que a rapazada pode entender porque está no contexto, non? E tamén é importante que a rapazada saiba o contexto no que vive. Entón, pois, e creo que eso, pois empezar con esta citadela. Ela dicía: leo porque escribo porque leo, e leo porque quero cambiar o mundo, leo porque necesito facer habitable o meu mundo. Entón, bueno, pois esta reflexión da lectura como unha parte transformadora, a lectura como unha ferramenta transformadora, pero non é algo que se fala, que Begoña fixese de maneira literaria, sino de maneira literal. Ela facía no seu día a día, no seu traballo, na súa militancia, no seu tempo libre, no seu lecer, en todo. E, bueno, pois, esta visita a Begoña, finalmente, é para reivindicar esos aspectos todos, unha persoa con moitas facetas, pero que todas reivindicaban precisamente na valentía, no coraxe e na honestidade como maneira de estar no mundo. E, bueno, quería comentarvos eso, que unha das cousas nas que Begoña estaba traballando precisamente era na memoria. Quedou un proxecto que quedou inacabado, que é contar a historia da súa bisaboa. No momento no que ela acabase o ciclo mitolóxico, por así decirlo, quería traballar a memoria. E, bueno, quería aproveitar que estou aquí para convidarvos tamén a semana que ven, o sábado que ven vai haber un programa para docentes alrededor da memoria histórica no Centro Maruxa e Coralia, que se chama Fai Memoria. Nada, que por si vos queredes pasar ou anotar, bueno, faimemoriaxornada@gmail.com. E sen dúbida, pois todo o que Begoña facía tiña que ver ca memoria individual, colectiva e sobre todo cunha memoria contada, visitar o pasado desde hoxe, pero sobre todo para construir o futuro, non? Que é como traballamos a memoria na actualidade. Bueno, moitísimas grazas e que teñades bo fin de... Ben, pasamos entón